temos con nós a Noso Noso. Para representar o seu grupo acompáñanos Carmen, Lucía e Anxo. Benvidos. Contádenos como naceu Noso Noso. Bueno, o ano pasado, coa asociación a que pertencemos todos, fomos a Lorient, ao festival intercéltico máis importante que hai, a participar, facer moitas actividades moi distintas durante moitos días seguidos. E a raíz de aí, que eu xa dicía así un pouco de broma, pero realmente era en serio, que dicía que íbamos crear un vínculo moi grande, así, cos máis novos, fixemos un grupinho para falar das cousas e tal, e aí saliu un pouco o rollo. E agora xa levamos un tempiño e imos facendo, pois o que nos chaman e o que nos apetece facer e todo eso. De onde ven ese nome? Que significa? O nome ven porque nas galas grandes, que eran as noites máxicas, cando acabábamos cada unha das actuacións, o noso profe Miki sempre nos decía, bueno, nós fixémoslo todo moi ben, noso noso. Sempre era o de noso noso, entón quedou aí a retaíla. Porque a verdade é que os técnicos de sonido eran terribles. Entón nós intentábamos facer o mellor posible que podéramos dentro das nosas capacidades, sin ter en conta o mal que estaban facendo, non por tirarnos de nada, pero a verdade é que estaban facendo bastante mal. Entón sempre decía, bueno, pois nós sonos, e saliu de aí. Vale, e que facetas desempeñades cada un dentro do grupo? O sea, que instrumento tocades? Eu sou un gaiteiro. Bueno, toco a percusión, pero no grupo este toco clarinete, e pois a veces axudo tamén así un pouco as de percusión, se necesitan algún sitio porque alguén falta, pois tamén toco, pasa nada. E eu toco pois toda a percusión que me poñan ahora mismo. Se fai falta tambor, tambor, pandereta, pandereta, as terrañolas, a pandereta... E se non quería a pandereta. Sí, teño un moratón do outro día que ahora xa se foi, pero... Vale, que é o que máis vos gusta da música tradicional galega? A miñas foliadas. É que tiño claro, en plan, encántame ir, pero as foliadas estas de non de ir e poñer micros e tocar grupos así, non, a foliada aberta, que cada un colla un instrumento de diferentes grupos e poñernos todos a tocar cancións que sepamos en común ou que primeiro toquen uns e despois toquen outros. A min, desto todo, o que máis me gusta é ver tanto nenos moi pequenos como xente moi maior, ver todos así xuntos, bailando, tocando. A min é precisamente, sobre todo no ámbito do canto, encántame ver o canto tradicional que é bastante distinto e con unha apertura moi grande e tal, e sobre todo ver a señores e señoras maiores cantar, non sei, dame como moita ternura e gustame moito velos facer porque transmíteme moita paz, digamos. Porque falades así de xente maior ou os máis pequenos, pero a xente da vosa edad, como vive a música tradicional? Hai moito cariño hacia ela? Pásase máis por outros estilos de música? Que credes? Non, o sea, desde logo por outros estilos, moito máis. Pola etapa de un pouco de rechazo, non de rechazo, senón máis de vergonza, eu creo que pasamos un pouco todos, ou casi todos, diría. Non de vergonza como tal por, non, é que toco, é que tal, senón por ese mostrarse, eso diante da xente, sobre todo da mesma edad, esas cousas pasamos todos, e ao final sempre se acaba aceptando, acabamos aceptando todos, e aos que non lles gusta directamente, é que é prácticamente imposible, posnos a nós tocando diante dese tipo de xente, e non... É que sí que é verdad que a xente, o sea, pelo menos da miña edad, porque son un pouco máis pequena que eles, sí que é verdad que non ven a música tradicional como a xente que está metida na música tradicional, e vendo como algo vergonzoso e algo do que te tens que avergonzar. Entón, ao fin e ao cabo, se tes amigos que se avergonzan de que ti estés tocando nunha agrupación musical ou que ti o pases ben con este tipo de música, fan que acabe rechazando ti tamén por un tempo. Despois sí que é verdad, como di Anxo, que acabamos aceptando todos, ou algúns que non aceptan e quítanse e acaballes de... Vos, falando así de sentimentos, que sentides cando vos poñedes diante da xente a tocar, diante dos vosos, diante de xente que non vos coñece? Nervios? Cal é a palabra que define? Eu, a alegría esta diría que é bastante orgullo de poder tocar o que é a música tradicional e poder levala, enseñala a máis xente, levala.
Eu poñome moi nerviosa, a verdade. O sea, pero igual me poño máis nerviosa que a xente que me coñece, en plan, Melide, de ir aí á Casa da Cultura a tocar, poñome nerviosa. E despois nunha foliada non, porque é como que todos estamos aí, non, inda que falles dá igual, pero, por exemplo, nun sitio así máis Lorient, por exemplo. Sí, eu puxo-me nerviosísima, e iso que é tocando, porque me poño máis nerviosa si bailo. Pero, sí, é moito. Eu, claro, o de poñerse nervioso moitas veces é inevitable, e ali, por exemplo, no Lorient eu tamén me puxen bastante nervioso, pero eu, polo xeral, o que sinto é moito orgullo de poder transmitir isto que tanto me gusta, e además, en concreto, a verdade, eu sinto moita pasión, e creo que se debe tamén moito a miña familia, a miña tradición familiar, e iso, é un orgullo moi grande poder transmitir o que eu sinto. Espero que a xente lle guste tamén verme a min, pero eu, desde logo, paso moi ben, gustame moito. É moi importante, que ao final que os teus e ti estedes contentos co que faz. Efectivamente. Vale, vamos falar un pouco da foliada de Melide, porque que é quedar segundos na foliada de Melide? Que sería como se fora algo malo, pero quedar segundos pareceme unha locura. Tiñades xa eso pensado? Foi algo que non esperabades para nada? No, foi inesperado, verdade. É que era o noso primeiro ano. A mí xa todo o mundo me decía, non ides ganar nada, que é o vosso primeiro ano. Pues, Nos íbamos pasando ben, o sea, non son oso, o sea, non son oso. Bueno, pasámoslo ben igual, Sí, pero vale, sí. que non lo esperábamos. Pasámoslo moi ben, ademais, pero non era algo esperado, porque, bueno, eso, xa só o feito de que sea o primeiro ano xa te tira un pouco para atrás dese pensamento. Pero, bueno, unha sorpresa, bueno, moi grata. Nos encantados, non? Además, que é mellor, un submarino ou un marino? Un submarino, pois subcampeón mellor. E credes que ao estar empezando, crecendo, que como que ese título vos dou máis a coñecer? Que igual antes da foliada pois tampouco a xente sabía da vosa existencia. é que foi a nosa primeira actuación. De diante de todo. Bueno, daquela Bueno, a actuación é que era unha foliada. Bueno, pero- xa. O estreno como grupo. A ver, é que Bueno, pois foi un estreno por todo lo alto. Sí, ó. Sí. xa non só por eso, quizás tamén, haberá xente que dirá, sí, estes son os que quedaron de segundos, tal, porque os que estén un pouco metidos no tema, supoño que se acordarán igual, non sei. Pero aí debemos agradecer moito a Lucía que é a que leva as redes sociales e realmente aí é cando son moi importantes. Poden ser moi malas as redes sociales, pero son moi importantes para estes temas, son moi importantes. E aí temos que agradecer totalmente a Lucía que é a que leva todo o tema. Sí, que eu vin por redes sociales que piden hasta facer unha cuenta de fans. Así que, eso debe ser por algo estás facendo ben, Pues e algo estás facendo ben. Habrá que facela. Vale, sodes moi novos, no? Entonces, como será compaginado os estudios, con tocar, con practicar, con todo eso? O sea, con ensayar, quero decir. Bueno, a ver, claro, somos 10 e dos 10 as máis maiores temos 22 e o máis pequeno le dámoslle 7 anos. Entón, claro, estamos nas carreiras, acabando ou empezando, e hai algúns que ainda están no instituto e ainda lles falta un pouco máis de recorrido. A veces, bueno, é un pouco difícil compaginalo, pero sempre facemos un oco para poder xuntarnos e poder tocar e ensaiar. Sempre se busca un oco. Eu creo que parece máis complicado do que realmente foi, porque a pesar de estar uns cuantos en segundo de bachiller, o ano que empezamos, bueno, nos acabamos agora, e outras no último ano de carreira, e despois polo medio xente nos cursos de por medio, a pesar deso, demos, o sea, se non faltaba un, faltaba outro, pero ao final sempre dábamos quedado, e moitos ensaios estábamos todos sempre. Sí. Entonces, parece que non, pero démoslo compaxinando. Ves máis complicado realmente foi para vos. Sí, eu creo que sí. Cando actuades, no? Digamos así, a quen lle dedicades o que fai? Quen vos gusta que este aí? O sea, supoño que a familia e amigos, pero quen vos fai especial? Ahora que vos están vendo, a quen vos gustaría dicir, a mí gustame que mamá me vexa sempre que vou tocar? Non sei, quen é o que sempre ten que estar? Pois a miña familia, evidentemente, pero a mí o que máis ilusión me fai cando actúo con eles é estar con eles, é que vexan eles o propio traballo que fixemos nós, é o que tuvemos que como esforzarnos para compaxinarnos todos, crear, o sea, non creamos nós o novo repertorio, pero sí que é verdad que intentamos alejarnos o máximo posible das cancións que xa sabíamos e das pezas que xa sabíamos,
probar pezas novas, ritmos novos, entonces a mí máis ilusión me fai que salga todo ben e que esteamos todos cómodos dentro do grupo. Claro, cando facemos un arranxo para unha peza, cando facemos unha coreografía dunha cousa, pois ese tipo de cousas, velas despois do directo e vernos a todos e dicir, está salindo ben, eso realmente gustanos. A min gusta moito que este a miña familia e tamén quería dicir que nas veces que puido estar o noso profe Miki diante, tamén a min faime especial ilusión, non sei, gústame, porque ao fin e ao cabo deunos clase a todos, de fai moitos anos, e, bueno, a min a verdade que me fai bastante ilusión, porque temos moito cariño como se fora prácticamente da familia, entonces... Eu opino igual que Lucía, o sea, a min faime moitísima ilusión cada vez que están os meus pais ou a miña familia, e tamén, sobre todo, pois, os amigos tamén, que ao final tamén son un apoio bastante grande nesto. Vale, e agora, como banda, que soño tedes? Algunha colaboración? Ir a tocar a algún sitio que nunca fostes? Eu non teño así un sueño que diga, quero ir aquí. Eu quero seguir indo a moitos sitios con eles, pasalo ben. Que vayan ser lindos. Claro, quizás ahora mismo acabamos un pouco de empezar, entonces a nosa idea é que, polo menos que se manteña, de momento, e seguir facendo as nosas cousas. Despois, que surxe algo como grande, como tal, pois, bueno, se pode facer, genial, eu supoño, bueno. Pero senón, ahora mismo tampouco é que teñamos prisa, porque realmente, eso, acabamos de empezar, entonces tampouco é que teñamos... Onde chamen ahora mismo, si podemos, imos. Sí. Se non, pois, bueno. Onde chamen. Bien, e por último, xa para rematar, donde está, ou donde creedes, ou donde queredes que vai estar noso dentro de 5 anos? Ostras. Eu espero que xunto. Sí. Sí. Xuntos, polo menos. Sí. Se non temos tanta actividade como ahora mesmo, que tampouco é que teñamos moitísima, pero bueno, se non facemos tantas cousas, polo menos seguirnos xuntando. Eu, por exemplo, vexo a meus tíos e a algún amigo tal, que polo menos para foliar ou para alguna cousa ainda siguen facendo unha cousa que sexa eso, pois mira. E se seguimos como tal, como grupo, e facendo cousas, pois mellor que mellor. E xa digo, se xordera algo grande, algo tal, perfecto, e se non, pois non pasa nada tampouco. Vamos ir a seguir aí. Sí. A idea é que sí. Perfecto.